Pontevedra Catro Picos supera todas as expectativas e volve a ser un éxito de participación. Máis de 1.500 deportistas competirán mañá na quinta edición desta proba, que é xa un referente no ciclismo internacional. Eu creo que podemos decir sin avergonzarnos que Pontevedra Catro Picos xa é un referente a nivel nacional e internacional. Estamos falando da proba con unha das probas con máis participación no norte da nosa península, solamente superada polo Soplado, coa mesma participación cos 101 peregrinos, con máis participación que a Pou Reis León, é dicir, estamos falando dunha proba con potencia. Nesta edición participarán ciclistas de diferentes puntos de España e incluso de Portugal. A organización está ultimando os detalles para garantir a seguridade na proba. Dotamos de servicio mecánico en cada un dos avituallamentos e tamén na zona de chegada. Teñen servicio mecánico, é dicir, teñen 5 postos mecánicos para se hai solventar algún tipo de problema. Temos 5 quads en ruta para poder extraer a aquelas persoas que poidan ter algún tipo de problemática. Ademais, temos 2 furgonetas tamén adicadas a ese tipo de servicios, non? Co que, digamos, que tentaremos garantir a seguridade e cando unha persoa teña algún tipo de problemática, polo menos poder solventala canto antes. Os ciclistas poderán competir na modalidade de Catro Picos cun percorrido de 125 km ou na súa versión máis corta, de 60 km coa de 2 picos. Unha das cousas que máis sorprendeu nesta edición a organización da proba é a gran participación feminina. O número de participación femenina aumentou de cara á primeira edición. Non é que sexan moitas as mulleres, pero sí que estamos perto das 50 mulleres que participan este ano, comparando coas 5 mulleres que participaron na primeira edición, pois pouco a pouco, gustaríame que fose moito máis, non quero destacarlo como un dato positivo, pero sí que a tendencia é que o mountain bike empeza as mulleres a coller sitio na parte de mountain bike. A carreira comezará ás 8:30 no recinto feiral e durante a proba haberá espectáculos musicais para animar a todos os asistentes, polo que máis que un evento deportivo, esta é a gran festa do ciclismo.